Os libros e as bibliotecas son a parella que nunca pasa de moda. Este 24 de outubro célebrase o Día das Bibliotecas paseando polos estantes. Mergullarnos nas páxinas e botar a mente e a imaginar é a máxia que nos brindan os libros. É onde mellor lugar para nadar polas follas deles que nas bibliotecas. Estes recunchos onde somos libres de crear universos a través das letras. Este nuns como as odiadas bibliotecas en Ribeira, preto de 50 pequenos e pequenas do Colexio Sagrado Corazón de Sesús de Castiñeiras, gozaron dun tempo de lecer rodeados da mellor compañía. A rapazada de educación infantil e a de primeiro e segundo de primaria estiveron a realizar diferentes traballos na sala de estudo da biblioteca local. Ademais, visitaron a exposición fotográfica Sanelas de José Luis Rodríguez Ruza na sala de exposicións do veciño Centro Cultural Lustres Rivas. Tivemos dúas horas con eles para arriba e para baixo, viron a exposición tamén aquí no Centro Cultural Os Tres Rivas e despois fixeron o que elles encanta, que é visitar a biblioteca e o repuncho dos libros infantis. Claro que gozan moitísimo, porque como hai moitísimos volumes, eles nas bibliotecas escolares teñen tamén moitos volumes, eh? pero claro, aquí están máis no seu, a parte un día especial, inda que temos as persoas estudando na sala da biblioteca, hoxe, pois, hai como un permiso especial para que os niños e as neniñas tamén poidan falar un pouco, coñen os libros, estar en no seu, que é o que realmente lles gusta. A importancia de fomentar a lectura entre o público máis pequeno é vital para ampliar os horizontes da creatividade ler ben, se non temos unha comprensión boa lectora, non imos ser uns bons estudantes e non imos ser despois tamén tan capaces como si a temos. É fundamental que lean e que lean moito. Na Biblioteca de Ribeira hai moito préstamo de libros infantís. Por iso, tamén hai moitas actividades orientadas a cativada. Así, cada sábado realizan contacontos. E tamén a Biblioteca de Boiro sumouse a conmemorar este día organizando de cara a fin de semana unha xincana coa obra a Principiño, un clásico da literatura universal polo seu carácter reflexivo sobre a sociedade, a vida ou o amor. Preparar unha actividade para o fin de semana, que sería bueno, pois un tipo xincana para que todos coñazan un pouco o conto do principiño. E despois, o que, o que pretendemos é todos os sábados ou un sábado ao mes facer contacontos en familia, e, pois máis dirixido a crianzas de 3-4 anos hasta 9 anos aproximadamente.